Ola amigos, hoxe estou en Chantada, en Bodegas Vía Romana. Veño a disfrutar dun bo cocido e duns bos viños nestas bodegas e vou vos levar comigo un pouquiño e así tamén o vedes vos. Vía Romana nace no ano 97, dentro da denominación de orixe Ribeira Sacra, na subzona de Chantada. A adega está situada nunha casa do século XVI e aos seus pés o viñedo, cunha orografía difícil pero privilexiada ao borde do río Miño. Estes bancales unidos por escaleiras converten o traballo aquí no que se coñece como viticultura heroica. A vendimia faise totalmente a man, accedes a través de carreiros e ás veces mesmo polo propio río. Esta maravilla de paisaxe despido conexión. Espero que vos gustara este vídeo. Biquiños para todos.